A confraría de Illa de Arousa levou a cabo estes días unha importante rexeneración dos seus bancos. O Pósito sementou 3,5 millóns de ameixa xapónica pro marisqueo a pé a flote. Fixemos unha rexeneración de ameixa xapónica entre 15 e 18 milímetros, unha parte, e outra parte entre 10 e 12 milímetros. Unha parte foi subvencionada pola Diputación de Pontevedra, 1 millón de unidades, e despois tamén fixemos outros 2,5 millóns de xapónica entre 15 e 18 milímetros de fondos propios da entidade. No cal 1,5 millóns foi para o marisqueo a flote e 1 millón foi para o marisqueo a pé. A sementeira leouse a cabo nas zonas habituais das autorizacións da confraría que explican estaban perdidas. Tamén se botou noutros puntos para intentar mellorar a produción, con vistas a que dentro de 18 meses acaden o talle comercial. O Pósito ten pendente aínda outra rexeneración. Agora quédanos para o día 20, vamos a botar outro 1 millón de xapónica que é subvencionado pola Consellería do Mar e os fondos FEMPA, que tamén será de talla entre 15 e 18 milímetros, entonces estaremos neses 4 ou 5 millóns de unidades que botamos máis ou menos ao ano. Isto non quere dicir que solucione os problemas que estemos nas cofradías, pero axuda bastante. Porque di o patrón, nestes momentos o ideal sería cada los 10 millóns para incrementar os topes, unha petición polo de agora difícil de resolver. En principio había que cambiar a legislación europea porque ao non ser unha especie autóctona xapónica, pois non xa subvencionan na súa totalidade. Este ano subvencionanos unha parte de mínimis, que é cerca de 1 millón de unidades, e nós o que pedimos é que cambien esa tipificación que ten a ameixa xapónica e consideren como ameixa xanosa para poder facer inversión nas playas de que a ameixa babosa pois non aguanta polas temperaturas que temos no verán ou por a baixa salinidade ou os tempos fuertes que estemos no inverno. Esta ameixa ten unha alta supervivencia, entonces queremos facer esa regeneración nesas playas para seguir sacando o marisqueo desas zonas. E apunta, non se trata de renegar das outras ameixas, pero si facer unha aposta decidida por esta especie naquelas zonas onde a rexeneración é máis complicada.